que fixemos hoxe foi aprobar o novo nomenclator de Galicia, referido a este ano 2026, que supón, despois desta revisión, a modificación de 2.530 denominacións das que hai no nomenclator, por lo tanto, de concellos, de parroquias ou de lugares. Cambian, despois desta revisión, os nomes oficiais de 2.335 lugares, de 182 parroquias e tamén de 12 concellos, que a partir de ahora se denominarán a Caniza, a Ribeira de Piquín, Alfoz do Castrodouro, Cangas de Morrazo, Cerdedo Cotobade, Mondariz Manleario e Oza Cesuras, todos estes nomes compostos sen guión. Tamén se modifican e a partir de ahora se denominarán o Campo Lameiro, o Castro de Caldelas, o Porto do Son, o Ríos e Pastoriza. Incorporáronse, ademais, 1.655 nomes de lugares, de xeito que o nomenclator a día de hoxe aumentou, estaba por algo máis de 40.000 e agora son casi 43.000 os rexistros totais que ten. Hai que decir que todos estes cambios de nome foron decididos despois de un amplio estudio da Real Academia Galega e, no caso dos concellos, consensuados cos concellos afectados despois dunha fase de diálogo.